aquí. Bueno, iniciamos hoxe unha nova xornada de etapas, despois de, como ben sabedes, de haber sufrido unha pandemia importante. E, bueno, pois é unha maneira de reactivar o sector da hostelería, onde quero agradecer as asociacións locales que se adhiriron este ano a ruta das tapas, e que, bueno, pois está se vendo e vamos a ver que cada ano se superan no formato e na...